A actividade política é aprender todos os días. Non hai día do ano no que non aprendas nada, pero o que está claro é que se ti tes un proxecto claro e sigues a folla de ruta que te trazas, chegas a bo porto. Esa é unha máxima que teño na vida personal, pero tamén na profesional. É que cando me involucro ou piloto un proxecto, é o primeiro que fago. Escoitar, entender, para logo atender. E iso apliqueino, xunto co meu equipo de goberno, aquí na Deputación.